El armador. Hola. Todas as prácticas, todas as probas, para que aprenda potente. La directora, la nueva directora de desenvolvimiento. Sistemas que serían los sistemas que nos pueden implantar la tecnología, igual que sea un país. Función de tercera generación, que son las cartas digitales, rectificaciones, urgencias, tienen que ser técnicos, tienen que ser siempre titulados. Ves que tienen que ser titulados con el ritmo. Y siempre los FCP están ahí. Sí, señor. Cosas distintas que no hay para las carreras. A lo mejor a ti radio te entra un poquito más alto. Sí, pero lo bajo. Lo bajas tú ahí, vale. Yo lo tenía lo que queráis. Hola, hola. Hola, hola, 1, 2, 3. Trátase a primeira orden destas características que se pon en marcha no eido marítimo pesqueiro, como decía, vai ser a primeira vez que fagamos isto e que se faga en calquer sitio, que nos conste, e o que queremos é sufragar os gastos nos que incorren estas empresas, como a que se nos acolle, cando teñen estudantes para realizar prácticas de formación. Por lo tanto, isto vai permitir unha práctica real de aprendizaxe, vai favorecer a incorporación a este tipo de actividades de xente nova, porque vai vir que teñen oportunidade de facer prácticas en empresas e con isto, dende logo, melloramos dándolle días de mar a experiencia e, sobre todo, futuras vocacións que, o mellor, simplemente necesitan ver en tempo real, en experiencia real, o que pode ser a súa vida, e tamén facilitamos ese encontro entre armadores e futuros profesionais. Poden coñecer tamén, aquí hai algún caso, me parecía, donde persoas que querían comprobar si realmente esa a súa vocación cunha experiencia real puderon facelo e ahora están pois enrolados neste barco, me parece, e como ese outros moitos exemplos. Por tanto, moitísimas gracias a esta empresa que se nos acolleu, moitísimas gracias aos concellos como Cangas e a todo o mundo que vive do mar por estar hoxe aquí facendo esta chamada de atención sobre a necesidade de garantir o relevo xeracional. Seguimos traballando para que este sector ten futuro. Ten moitos problemas, efectivamente, moitos desafíos, algúns dependen de circunstancias moi amplias e de administracións de outro ámbito, pero outras cousas se poden facer desde aquí e creo que este tipo de medidas son unha delas. Por lo tanto, a partir de agora, que saiban os armadores, as empresas que queiran acoller a estudantes, que van ter axudas da Xunta de Galicia para sufragar parte dos gastos e que tamén saiban eses estudantes que esperamos que a partir de agora incluso o número de empresas dispostos a acollelos se incremente, poidan ter esa primeira experiencia
e que a tradición mariñeira de Galicia de tanto tempo, xa de séculos, se manteña con savia renovada. De eso se trata e, polo tanto, o galla que esta medida pioneira que hoxe poñemos en marcha teña efectividade e asa que ampliala. Será un magnífico sinal de que funciona, de que era unha necesidade e de que Galicia sigue sendo en gran parte unha terra mariñeira e de mariñeiros. Moitas gracias.